Hola, moi boas noites e benvidos a Hoxe por ti, o programa social de Popular Televisión Galicia. Aquí estamos unha semana máis para chegarvos a algunhas das iniciativas sociais e solidarias que se desenvolven en Galicia, coñecendo os seus axentes protagonistas e facendo un repaso pola actualidade no eido social. Se queres coñecer os temas de hoxe, vémolos no sumario. Un total de 10 persoas desempregadas ou con síndrome de Down están a coñecer os segredos da alta cociña grazas á iniciativa Down Food. Trátase dunha acción formativa impulsada por Árbore da Beira que busca integrar a estas persoas no mundo laboral. Este ano, Níxer sufriu un pico de malaria máis prematuro e prolongado do habitual, que provocou a hospitalización de moitos nenos en estado grave. Médicos en Fronteiras está a actuar para paliar esta enfermidade e previr o seu desenvolvemento no futuro. As denuncias por violencia de xénero en Galicia caeron un 7% en 2012 con respecto ao ano anterior. Considérase que a crise é a culpable de que as mulleres teñan máis medo a denunciar os casos de violencia. Nos falamos coa Secretaria Xeral de Igualdade sobre este asunto. Luis Beira é un chef coruñés que se sente en débeda coa súa cidade e por iso decidiu devolverse á Coruña parte do que a Coruña lle dera a él. Para iso promoveu Down Food, unha iniciativa de integración e de promoción da inserción laboral, a través da cal está a formar na alta cociña a colectivos con dificultades para acceder a un posto de traballo. A integración tamén se cociña e o chef Luis Beira é ben consciente diso. Ao abrir o seu propio restaurante na Coruña, había unha cousa que tiña clara. Como bo coruñés que é, quería devolverlle á cidade parte do que a cidade lle aportara a él. Down Food é o primeiro proxecto que materializa esta vontade, un programa de formación para desempregados e persoas con discapacidade a través do cal ensina aos seus alumnos os segredos da alta cociña. Es algo muy sencillo, que ellos aprendan una profesión y que salgan al mercado laboral, ¿no? que tienen posibilidades como cualquier otra persona que está ahí, que tienen muchas ganas, mucha fuerza y que van a, bueno, pues van a por todas, ¿no? Que no tienen límites, ¿no? Para hacer las cosas. Todos os martes e mércores dende marzo ata agosto, a cociña de Árbore da Beira acolle uns alumnos moi especiais. 10 persoas desempregadas, das cales 8 teñen síndrome de Down. Entre fogóns e cazos, os profesionais do restaurante coruñés ensinan os aprendices como desenvolverse na cociña. Entran ás 9:30, son 3 horas de duración cada clase, martes e miércoles. Os martes tenemos un grupo de 5 chicos, e os miércoles outros 5 chicos. E nada, pois é un pouco facer lo que facemos nosotros cada día, non facer nada que non hagamos nosotros, sino que, bueno, pois, tanto están abrindo pescado, como están desguesando un pollo, como poden abrir un conejo, como poden facer unha sopa, como poden facer un helado, vaya, lo que sea. El pan hacen todos os días tamén con nosotros, todo tipo de cosas dulces, de pastelería, postres, hacen de todo, hacen lo mismo que nosotros. Pero traballar na cociña e no comedor non é o único que fan os alumnos de Down Food, senón que tamén teñen a oportunidade de facer saídas á lonxa e os mercados da cidade. Cada día de curso, uno de ellos va al mercado e, bueno, pues, ya que conocemos a placeras, ¿no? Pues, tema de pescado, tema de mariscos e tal, pues un pouco que se metan tamén ese tema, ¿no? Oye, ¿a cuánto va el kilo de berberechos? ¿A cuánto va el kilo de...? Oye, pues, ¿qué te parece? Pues, ¿lo podemos comprar? Pues no, un pouco a interactuar con... Pues eso, con la gente del mercado, que al final es lo que hace que un restaurante sea un restaurante, ¿no? Os profesores do curso son os propios traballadores do restaurante Árbore da Beira, pero a súa formación complétase tamén con varias masterclass impartidas por recoñecidos cociñeiros. Va a venir gente bastante, bastante importante para nosotros, por lo menos, ¿no? Cocineros muy importantes de la talla de Marcelo, cocineros y no cocineros, maîtres, algún jefe de sala, encargados de restaurantes, bueno, pues gente bastante importante de la hostelería coruñesa que están encantados de venir aquí a echar una mano en lo que haga falta y a darles aquí una buena clase de cómo funciona esto, ¿no? En la vida real.
A través desta iniciativa, os alumnos de Down Food poden adquirir ou ampliar a súa capacitación no campo da hostalería, aumentando así as súas posibilidades no mercado laboral, a vez que se incide sobre a integración de persoas con síndrome de Down. Para nosotros non é unha obra social, para nosotros é algo que teníamos que nos apetece hacer con este grupo de gente e con máis grupos de persoas. Non lo vemos como para que pues alimentarnos nosotros y decir qué buenos somos, sino como que, oye, la gente necesita que pasen cosas así y que se involucre mucha gente y que amigos de la profesión hagan lo mismo. Pero tanto con gente así como con desempleados, hay mucha gente que dice, es que yo cuando me acuesto por la noche, qué feliz estoy porque hago esto. Nosotros no. Nosotros entendemos qué es lo que tenemos que hacer, porque La Coruña nos ha dado a todos los que hacemos esto un montón, ¿no? Nos ha dado mucho y se lo tenemos que devolver de alguna manera. Y se lo devolvemos con esto y con más propuestas que vamos a sacar más adelante. A formación que están a recibir os alumnos de Down Food consta de 66 horas divididas en 22 xornadas. Así, Arboreda Beira optou por un curso máis extensivo que intensivo, pois quere habituar os seus alumnos a que adquieran un hábito e unha rutina de traballo. Nosotros tenemos claro que ahora mismo aprender un oficio es muy importante, porque por desgracia pues no hay tanto trabajo como el que se necesita, ¿no? Para toda la gente que hay desempleada, pero ahora mismo yo creo que es un momento para formarte. Y el que tiene la suerte, oportunidad, llámale como quieras, de poder venir a un restaurante como este o como el de muchos compañeros, a aprender el oficio, no hubo crisis que durara una vida entera. Así que cuando termine todo esto, que ya tiene que ser ya, pues tendrán una profesión, ¿no? Y aún por encima, si salen formados en un restaurante gastronómico como puede ser este, donde trabaja un montón de gente para dar de comer a X personas y que cada uno de ellos está con una persona, pues esto es increíble. A sesión de formación que ofrece Arboreda Beira concluirá coa creación dun servizo de catering para eventos dunha institución pública, no que se servirán menús e pratos fríos pensados e elaborados polos propios estudantes. Cuando terminemos el curso, contrataremos a alguien, no sabemos aún a quién del grupo, lo estamos aún valorando y seguramente que hasta termine todo no sabremos quién es, y después dar un catering para unas 30 personas donde pues un poco el ayuntamiento, que ha colaborado desde el principio, tanto Down Coruña también ha colaborado desde el principio, les vamos a dar un catering para ellos, esperando que inviten a gente de la hostelería para que los puedan contratar, y a gente que pueda ser interesante para que los contraten, vean el trabajo que van a hacer desde un catering frío, y bueno, ese es un poco el objetivo, ¿no? O curso apenas acaba de arrincar, pero tanto profesores como alumnos xa se atopan moi satisfeitos co que levan de experiencia. Todos traballarán xuntos durante 9 meses cun único obxectivo: mellorar a integración laboral de persoas desempregadas ou con algunha discapacidade. Nosotros estamos encantados, la verdad que no tenemos queja ninguna, al revés, son súper atentos, se sorprenden con todo, o sea, es increíble verlos como una cosa que para ti es el día a día, ¿no? Que no le das rutina, que ya a veces no tienes ni ganas de hacer. Verles abrir los ojos es, la verdad que es muy satisfactorio para nosotros también, ¿no? Que oye, pues por lo menos que podamos ayudarles en lo que podamos, que puedan aprender con nosotros, que al final, oye, pues ya que lo tienen entre comillas bastante complicado, pues por la sociedad, por lo que sea, por los prejuicios, pues que oye, que si está de nuestra mano les echemos un empujoncito para que se metan ahí un poco en el mundo del trabajo. A desnutrición e a malaria están moi relacionadas. En época de escasez de alimentos e grandes choivas, multiplícanse os casos destas dúas doenzas. En países como Níxer, isto sucede moi a miúdo. Médicos Sen Fronteiras está convencido de que hai que actuar con urxencia para evitar que morran nenos por causas que se poden previr, polo que a Organización Médico Humanitaria está a loitar contra esta realidade a través do tratamento e da prevención.
desnutrición é un problema recorrente no continente africano. Sin embargo, en 2012, algúns factores como o aumento dos prezos dos alimentos, a sequía, os desplazamentos da poboación e as epidemias crearon focos de crise particularmente graves. Isto é o que sucedeu nalgúnas zonas do sur de Níger. Hai días nos que quedamos sen comer, ás veces non comemos máis que o almorzo e pola noite se atopamos algo mellor, e senón paciencia. Antes de vir, o meu fillo estaba case en estado de coma. Fai xa dous días que chegamos. O meu fillo está enfermo, chora e doelle o ventre. En canto me din conta, apresureime a vir. Tras unha tempada de choivas fortes que causaron grandes inundacións en Níger, os casos de malaria incrementáronse en algunhas zonas do país. Como cada ano, os equipos de Médicos Sen Fronteiras estiveron alerta durante estes meses de máximas precipitacións, pois estas provocan unha combinación mortal de desnutrición e malaria. Temos moitos nenos que veñen con malaria, temos tres nenos en cada cama na unidade de pediatría. E ademais diso, moitos máis nenos caen na desnutrición, polo que estamos admitindo a máis nenos na unidade de desnutrición tamén. Sentímonos abrumados. Pendant la saison de pluvie, il commence à avoir la stagnation de l'eau. En ce moment, les moustiques vont profiter pour se multiplier. Ademais, durante a estación de choivas, comeza a estancarse a auga. Nese momento, os mosquitos aproveitan para continuar a súa reproducción. O multiplicarse tamén afectan outros nenos. Os mosquitos precisan do sangue das persoas e é nese momento cando comezan a picar a xente. Fai tres semanas atopámonos casos de malaria, pero eran un goteo. Sen embargo, agora mesmo, case 80% dos nenos que venen á consulta dan positivo no test de malaria. No 2012 houve un pico de malaria máis prematuro e prolongado do habitual, que provocou un gran aumento do número de nenos que tiveron que ser ingresados con malaria severa. Segundo os datos da OMS, estímase que 650.000 persoas morren cada ano a causa da malaria, das cales o 90% son de África subsahariana e a maioría dos casos se dan entre os nenos máis pequenos. Ata agora só podíamos tratar os nenos con malaria unha vez que xa estaban enfermos, pero este ano introducimos o tratamento preventivo. Durante a tempada de choivas, cando o número de casos de malaria é maior, administramoslles medicinas contra a malaria ao inicio de cada mes. Nos últimos anos, as estrategias para loitar contra a desnutrición inclúen a prevención como un dos componentes claves para abordar o problema. De igual xeito, é imprescindible traballar máis na prevención da malaria aplicando novas estrategias que xa demostraron a súa eficacia. Al hospital de Kutiala, on a tout de suite vu les effets dès les premières Vimos o impacto que estaba tendo o tratamento inmediatamente tras a súa distribución. Tiñamos 30 casos hospitalizados antes da distribución e nos días posteriores o número descendeu a 150. Tiñamos un montón de camas baleiras, non o podíamos crer. Nos anos anteriores, durante a tempada de choivas, as salas sempre estaban cheas. Hai unha gran diferenza entre este ano coa prevención e os anos anteriores en ela. É incrible. Durante o período cume de transición da malaria, entre xullo e outubro, Médicos Sen Fronteiras suministrou aos nenos de Níger un curso completo de tratamento antimalaria en intervalos regulares. Os meus fillos estiveron tomando medicinas para a prevención da malaria. Doume conta do importante que é agora. Os meus fillos adoitaban ter febres habitualmente. Dende que están a tomar esta medicina, non lle subiu a temperatura.
Estas estrategias cruciais de prevención deben ser parte dun plan máis ambicioso que aborda a desnutrición e a malaria como problemas de saúde pública e integre a súa prevención e tratamento dentro das medidas básicas de saúde dos máis pequenos. Tamén é necesario mellorar o acceso da poboación á atención sanitaria, polo que o esforzo para tratar a desnutrición en Níger debe ser apoiado por todos os axentes implicados. A violencia de xénero constituíuse como un fenómeno invisible durante décadas, sendo unha das manifestacións máis claras da desigualdade e da subordinación nas relacións entre os homes e as mulleres. A loita contra esta realidade debe realizarse dende todos os ámbitos sociais, políticos, económicos e culturais, superando así os obstáculos que imposibilitan a igualdade real entre homes e mulleres. A violencia de xénero é unha violencia que afecta as mulleres polo mero feito de selo. Constitúe un atentado contra a integridade, a dignidade e a liberdade das mulleres independentemente do ámbito no que se produza. E a loita contra este feito debe ser unha responsabilidade das administracións e de toda a cidadanía. Falar de cifras no ámbito da violencia de xénero é moi frío porque detrás de cada número que hai unha realidade dunha muller que sufriu violencia de xénero e de dela, dos seus fillos e fillas, no caso de telos. En este momento temos preto de 3.000 ordes de protección activas en Galicia. Esas son o que é as cifras, non? E dentro disto, bueno, nos temos unha serie de actuacións que estamos levando a cabo dende a propia Secretaría, pero tamén en colaboración cos distintos concellos de Galicia e tamén a través dos centros de información a muller, que en este momento temos 80 repartidos por las distintas comarcas galegas. A violencia de xénero debe ser considerada como un problema público e social de primeira magnitude, xa que é un dos ataques máis flagrantes aos dereitos fundamentais das persoas e a manifestación máis brutal das desigualdades entre homes e mulleres. Os datos do Observatorio contra a Violencia Doméstica e de Xénero revelan que as denuncias por violencia de xénero en Galicia caeron un 7% en 2012 con respecto ao ano anterior. Sen embargo, esta diminución non implica que se teñan reducido os casos reais de violencia machista, senón que as mulleres teñen máis medo a denunciar debido ao impacto da crise económica e a dependencia que moitas mulleres teñen con respecto ás súas parellas. Eu quixera, aproveitando a ocasión que me dades e agradecérvola, que ninguna muller deixe de denunciar porque hai recursos da Administración Autonómica e da Administración do Estado para apoiala. Por iso existen estas axudas periódicas ou de pagamento único, que son unhas axudas para as mulleres, para que se independicen do seu agresor, para que o feito dunha situación económica de dependencia do seu agresor non sea óbice para que non den o paso de denunciar. Crise, por tanto, frea as denuncias e frea tamén a posibilidade de que as mulleres poidan sair do círculo da violencia. Pero, ademais, dentre aquelas que inician o proceso de denuncia, aumentou nun 0,9% o número de renuncias a continuar no proceso.
Esta é unha cuestión que nos preocupa, non? O feito de que unha muller, que é ademais unha cuestión difícil moitas veces, dar o paso de denunciar ante unha situación de violencia de xénero, cuestión que nos dende aquí unha vez máis aproveitamos para insistir en que ningunha muller que sexa, que este sufrindo malos tratos que deixe de denunciar. É fundamental, é importantísimo. E tamén é importante o apoio do seu círculo de amistades ou o seu círculo familiar, as persoas da súa familia. Por lo tanto, cando unha muller xa dá o paso de denunciar, é importante ter esa rede de apoio por parte das persoas que a rodean, e mesmo a través da atención psicolóxica, das profesionais, dos servicios sociais, dos concellos e dos centros de información á muller, para que non den ese paso atrás. O apoio do entorno é fundamental para que unha muller poida superar unha situación de violencia de xénero, pois se conta co respaldo da xente do seu arredor, sempre será máis fácil dar o paso da denuncia. O habitual suele ser que sea a muller a que dé o primeiro paso. Si é certo tamén que a través do teléfono que temos a dispor das mulleres en Galicia, 900-400-273, ou ben a través do 016, a veces se producen consultas nunha porcentaxe máis ou menos razoable de familiares. Pero realmente, e casi sempre, quen toma a decisión son as mulleres. E ademais das propias mulleres, existen tamén outras vítimas da violencia de xénero que deben ser tidas en conta. Os fillos das parellas en ocasión son empregados para facer dano ás nais, e outras moitas veces son testemunhas de escenas atroces e altamente cruentas. Vai haber unha modificación da lei onde se recolle ademais os menores das mulleres víctimas de violencia de xénero como víctimas tamén da violencia de xénero. Dende Galicia nos estamos facendo, xa demos unha serie de pasos e concretamente con fondos estatais xa no ano 2012 chegamos a un convenio con dúas entidades aquí na nosa comunidade autónoma para o tratamento dos fillos e fillas de mulleres víctimas de violencia. Ademais, hai que decir que dentro do convenio de colaboración que temos co Colexio de Profesionais da Psicoloxía de Galicia se contempla tamén a atención non só ás mulleres víctimas, sino aos seus fillos. O que non cabe dúbida é que a violencia de xénero é unha das expresións máis crueis e desprezables da nosa sociedade e que a loita contra ela debe ser un compromiso de todos. A violencia de xénero representa un ataque ao dereito á vida, á integridade física, á liberdade e á seguridade das mulleres, e supoña, ademais, unha agresión contra os principios básicos de toda a organización social. Con isto chegamos a fin do noso programa de hoxe. Non esquezades que podedes poñervos en contacto connosco a través de múltiples vías. Podes escribirnos o noso e-mail hoxeporti@populartvgalicia.net, buscarnos na rede a través de Facebook ou consultar a programación da cadea en populartvgalicia.net. A semana que ven aquí estaremos de novo para amosarvos máis novidades sobre a actualidade social e solidaria de Galicia. Todos os mércores ás 10 da noite poderás saber todo o que te interese sobre voluntariado, integración e desenvolvemento en Popular Televisión Galicia. Hoxe por ti.